Botaron para o papel tamén, Vivian. Neil, axuda! Non podo, Rick, porque agora é o momento de acabar de debuxar a miña carta astral. Ben, moi ben, Langrar, xa bonda, xa. Perdoa, Rick. Pero se empezo agora con excepcións, que me ia respetar, non crees? Sí, pero vou chamar os madeiros a ver que teñen que dicir. Oh, desperta, Rick. O mundo é como un bistec queimado, pequeno, duro e con todas as patacas contra del. Sempre estás contento contigo mesmo, non si, Mike? Sempre pensas que és moi lista. Sí. Tes que compartir o dormitorio con Neil. ¿Qué? Non penso compartir o dormitorio con ese condón. Ben, Neil, cala antes que digas nada. Botei a Caro Cruz quen durme na cama e perdiches. E se non me crees, pregunta a Mike. Cala! Está ben, Rick. Que acabas de dicir? Que? Chamachesme bastardo, non si? No. Será mellor que non, Neil, porque che vou dicir que eu e Mike e Vivian estamos fartos de ti. E además... Por que están as sabas pegañentas? Ese cadra é a pintura Sí. rosa. Moi ben, Neil. Pódeche parecer moito por unha libre media, pero cando presto diñeiro quero que mo volvan. Entende lo que digo? ¡Petróleo! ¡Atopei petróleo! ¡Seremos ricos! ¡Atopei petróleo! ¡Nos atopei! ¡Vivian, por amor de Deus! Couga! Soltas fabas, Vip, unha a unha. Pois é moi sinxelo. Xogaba asasinatos na noite no sotarrego. Aburríame moito. Pensei, xa sei, abrirei o chan coa cabeza. E cando petei saiu petróleo. Escoitade, isto pode ser moi grande. Seremos ricos, nadaremos en petróleo. Que? Prefiro nadar en cervexa. Esta vez seremos ricos. A asamblea xeral mañá ás 9 no armario das Vasoiras. Neil, quero esa libre media o mércores, senón morrerá outro animaliño. O día seguinte, ás 9 da mañá, no armario das Vasoiras. Unha historia cotidiana debaixo das escaleiras. Ai, Deus, sei que o noso traballo é servir os cabaleiros e coidalos o mellor que poidamos, pero estou segura de que o amo Neil nos trata moi mal ás veces. E fai, pero que moi ben. Encántanos a negación completa da nosa personalidade, a servidume que afoga a mente 18 horas ao día e non queremos máis recompensa ca unhas escaleiras en riba da cabeza. Oh, Deus, sí, Lucy, encántanos. O asoballamento persoal é o noso premio e canto máis atrás vayas, mellor será. Escoitade todos, os amos veñen debaixo das escaleiras a zouparnos, nin buchiquedes, portadevos ben ou teredes que vérbolas comigo. Paréceme extraño que Mike convocase unha asamblea aquí dentro. É a primeira vez que me meto aquí. Iso é porque aquí é onde guardamos as cousas da limpeza, Rick. Non é iso, Neil, é porque chegamos onte a esta casa. Sorpréndeme o feito de que algún de vos saiba que existe este sitio. Porque aunque para vos eu debo ter a mesma importancia ca un... hippie. Son eu quen fai toda a limpeza desta casa, e máis que nada, e tamén... Queixas, aburresme só porque traballas un pouco na casa, Neil. Que? Un pouco? De acordo, asamblea, de acordo? Isto é unha asamblea, Neil. Iso é o que estou dicindo. Sí. Onde están Mike e Vivian entón? Chegan tarde. Nós estamos aquí porque non me deixaches dormir en toda a noite dándome o coñazo. Escoita, tío, dormir produce cáncer. Escoita, Neil, sabe a diferencia entre ti e o número 0? Ninguna! ¡Ja! E non chores. Se non choro, Rick, entroume po no nariz. Así aprenderás a non andar rabuñando todo o día no teito. Oh, non. Que? Pois vou... Non, Neil. Vou espirrar, Rick. Neil. Non. Sinto moito, pásame sempre. ¡Aquí están, presidente! ¡Insurgentes de orixe soviética! Vou vos ensinar eu a asasinar o presidente! Presidente!
¿Qué diaño está pasando aquí? ¡Cala a boca, traidor! ¡Ay, non me dechen as pernas! ¡Cala! Wow, quen estivo pegando chica e polo chan? Silencio. ¡Silencio! Cabaleiros, vos días. Bos días. Alégrame que viñésedes porque senón non estaríades aquí. Sí, non estaríades. Que facíades no armario das vasoiras? Boa pregunta. Tiñamos unha asamblea xeral, sí. Imposible. ¡Imposible! Porque o coronel Vivian e eu tivemos unha asamblea xeral hai un cuarto de hora arriba. E sinto moito dicir que baixo as novas regras non vira unha asamblea xeral castígase coa morte. ¡Morte! Gustaríame ser indulxente, pero por desgracia parece que son de los responsables de outras varias actividades criminais. La cazanería intencionada, Moi ben. conspiración no armario das vasoiras ¡Estupendo! e danos no equipo policial. Sen embargo, eu, o presidente, ¡Viva o presidente! estou disposto a vos ofrecer amnistía se vos comportades como a vos cidadáns e ides aos campos de petróleo do Sotarrego e extraede o petróleo. Es da xunta fascista! Mira, queres ser increíblemente rico, non? Pois sí, pero por que non podes vir ti ao Sotarrego e cavar tamén, eh? Ah, está moi ben, está moi ben. Moi ben. E cando vaya a falar cos saudís, que lles digo, eh? Hola, rei Fad, teño petróleo para ti. De feito, teño unha boa mostra aquí na camisa. Non terá unha lata de quitamanchas no seu pazo, Alteza Real? Desperta, Rick, cortaríame as mans. Non fales así dos árabes, Mike. Vas nos meter a todos en problemas. Alteza, chegou o secretario de Asuntos Exteriores inglés a lle pedir perdón polas recentes críticas da prensa a nosa suposta crueldade. Vereino agora. Que anaco del quere ver primeiro? Móvete, Rick, mariqueiro, veña. Perdóame. É igual. Tiña que pasar antes ou despois. Estás ben, Vivian? Vivian! Ben, xa está. Levo 2 horas agardando isto. É unha revolución. Que é unha revolución? Unha revolución, corre o sangue. Hai bandeiras, veña todos pousade as ferramentas e facede unha batida. Vamos todos ao pazo de inverno, corramos ao pazo de inverno e subamos as mesas saudándonos con anacos de papel. Sí. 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 Ora, é vostede o zar? Sí, son eu. Bam, bam. Mala sorte fascista. Iso pasalle por non ser da clase obreira. Sí, Neil, mira, teño todo preparado. Sí. Dentro de 10 minutos vai haber unha actuación de rock and roll no Salón Real, non? Sí, sí. E xusto no seu apoxeo, a clase obreira desta casa, que somos ti e Eu, seu, sí, sí. levantarémonos e farémonos co poder. Estupendo! A revolución! A revolución! Farémonos co poder para sempre! A revolución! A ver cando deixan de facer iso. É para pasar o tempo, Rick. Blah.